Escola de Barbiana. Ti dis, María, bueno, con su título. A ver, que realmente o título do libro é Carta a unha profesora. Escola de Barbiana é de onde procedían, digamos, os autores e de onde ven ese fondo. Ahora contamos a historia. A ver, conta a historia, libro, porque xa me deixaches carta... un pouco intrigada cando me deixaches que era. Interesante, e incluso digo importante. Importante porque fala de educación, ¿no? E a educación é sempre moi importante. Home, sí, é a base de moitas cosas. A educación dache serve para moito na vida. Bueno, pois neste caso, Carta a unha profesora é a nova publicación da Biblioteca de Pedagogía de Calandraca, ¿no? Lorenzo Milani foi un escritor e pedagogo que entre 1954 e 67 pertenecía á Escola de Barbiana. Mandaron, a ver, el procedía dunha familia burguesa, rica, culta e laica. Pero aos 20 anos decidiu meterse sacerdote. Entón empezou dando clases nunha escola, pero creou unha escola crítica. Unha escola onde os rapaces eran capaces de pensar por si mesmo, eran capaces de analizar textos, estadísticas, cousas deste tipo. Entón, o seu obispo, digamos que lle molestaba un pouco. E entón mandouno para esta Barbiana, que era un pobo rural da 45 km de Florencia, pero que non tiña nin estrada, nin auga, nin luz, nin carretera, non tiña nada. É dicir, estaban desterrados totalmente. Aquí non vai ser ningún problema. Pero ali o que fixo foi, pois, con eses rapaces do rural, crear outra escola, na que traballaba moito en grupo, facían, pois eso, moitos debates, moitos análisis de estadísticas, incluso análisis de textos, eran capaces de analizar textos a través dos xornais. A cuestión é que conseguiu que varios destos alumnos, en 2 anos consecutivos, chegasen ao exame final do que sería, digamos, o noso primeiro ano de magisterio, non? Pero en Italia. E que pasou? Eles, ou en total, creo que foron 8 ou 10 rapaces os que chegaron a ese exame final e suspenderon todos. Entón, cando chegaron de volta, analizando os resultados desos exames co mestre, co Lorenzo Milani, chegan á conclusión de que a educación daquela en Italia non era xusta. É dicir, había unha selección de decir, os que me interesan chegan e os que non me interesan non chegan. E entón, o que fixeron foi escribir a esta profesora que os suspendera a todos, escribirlle esa carta, pero coa idea de que chegase tamén aos pais e ás nais para que eles loitasen porque os seus fillos tiveran unha educación xusta para todos. Para que fose, todos, que fuera que todos pudesen por acceder, méritos, efectivamente, ao mesmo tipo de educación. Entón, bueno, el defeito, o mestre, digamos, impulsor, entre comillas, desto, que foi o Lorenzo Milani, faleceu sin chegar a ver publicada o libro, porque isto foi publicado como libro no seu momento. Pero bueno, por iso digo que me resulta moi efectivamente. Testimonio. E incluso aquí en Galicia, nos anos 70, houbo curas que fixeron escolas rurais basándose nesta idea de Lorenzo Milani. Moi ben, pois entón sí que teño que darse a razón, porque interesante e importante. Importante para que a educación sexa igualitaria e que todo o mundo teña dereito a ela e as mesmas oportunidades. Despois cada un claro, que bueno, faga da súa vida xa, un pandeiro, pero polo menos sirve para que todos sepamos os problemas que podería haber ou que hubo. Pois non o perdan. Carta a unha profesora. Un interesante novela, ensaio? No, é ensaio, realmente, ensaio. Porque é ensaio. Pero contanos unha historia. Bueno, conta historia. Conta historia. Pois non o perdan.